Unha climatoloxía que afecta tamén ao aloxamento turístico. A chegada de visitantes depende cada ano do tempo e as choivas que se prevén para esta semana deixan moitos hotéis case baleiros polo momento. Malos presaxios no sector hoteleiro para a Semana Santa. As precipitacións e os ceos nubrados espantan os turistas que buscan descanso á beira do mar. Poucas reservas e moita xente mirando aínda ao ceo para decidir se viaxan ou non. É moi baixo de reservas porque a xente está, bueno, digo eu, esperando a ver se ven bo tempo e se ven mal tempo. Para mañá andan outra vez mal tempo, tronadas ou temporal, ou non sei. Entonces isto é como a semana pasada, digo, a do ano pasado, hubo temporal, entonces foi moi floxa. Este ano, pois, supoño que a xente estará esperando a ver o que pasa. Se se arregla para Viernes Santo, vais a aproveitar un poquinho eso. As expectativas son, por agora, baixas. Con previsións meteorolóxicas desfavorables, todo parece indicar que o turismo de praia non será o máis destacado esta Semana Santa. Isto é imprevisible. O sea, pode pasar calquera cousa. Si abre o tempo, a xente de cerca, digamos, Santiago, Coruña, chegan enseguida. Entón, si hai bo tempo, se está como ahora, pois sí, porque enseguida a de Coruña para pasar un fin de semana chega que haya dous días bons, pero se está malo todo o tempo non se fan previsións. Se está bo tempo cando está de playa, pois encher. Estes días sí, porque son moitos días seguidos, bueno, bastantes días seguidos, tes polo menos un fin de semana, o que menos ten 3 días, fin de semana largo. Entonces, os últimos días, viernes, sábado, máis ou menos cheo. O Hotel Cabío é un dos lugares referencia na contorna pobrense. Cunha capacidade para 20 persoas, a súa ubicación e a proximidade á pravia son dous dos principais reclamos para viaxeiros de toda España. A menos que o tempo este moi asegurado, porque tamén de Madrid ahora tamén se chega pronto. Pero a maioría, sí, de por aquí. A maioría de xente que ven aquí de fora, de Madrid, de País Vasco e tal, teñen pisos. Ou eles ou familiares teñen pisos aquí, van aos pisos, e despois, bueno, pois salen algúns a comer, outros ao súper. Nós casi todo é nacional, poucos estranxeiros, pero sí, Madrid, País Vasco, Asturias, o sea, do País Vasco para aquí, algún catalán tamén, así polo norte, e despois, pois, Madrid e a meseta, digamos, central. Sumado a isto, nos últimos anos gañaron forza os alugueiros turísticos como opción á hora de aloxarse durante as vacacións. Un novo integrante no mercado vacacional que pode afectar aos hotéis, aínda que máis destinado a estancias longas. Sei que hai máis pisos que antes, de feito ahora ves carteles, antes non, antes o piso tiña un piso, alquilaba yo a xente por boca a boca e tal, agora pois móvese máis por internet. Pero bueno, si ves xente de fora e non ves moito máis nos hoteles, porque somos poucos, entonces nalgún sitio teñen que estar. Eu, se viaxo e vou a estar 3 días nun sitio, non collo un piso, se estou de vacacións non vou a limpar, nin vou a nada, vou a un hotel, teño a miña habitación e olvídome de todo. Para min, na miña forma de las vacacións, porque poñerte despois tampouco vou a facer de comer. Cando estou de vacacións vou ao restaurante de outros.